Bom, boa tarde a todos. Vamos dar início a mais uma sessão de Perspectivas em Ciências de Dados. Hoje temos como nosso convidado especial o professor Manuel Cota. Não é só um convidado especial pelas suas competências e características, mas é um convidado especial porque, para além de tudo, é meu amigo pessoal há mais de 20 anos e, portanto, é sempre um gosto ter a sua participação nestes eventos que organizamos. Eu tenho aqui um pequeno resumo daquilo que é o que caracteriza, no fundo, o professor Manuel Cota, que isto é mesmo um resumo do resumo, porque a dimensão dele como universitário e como investigador é muito maior do que isto, mas precisava ter aqui alguns pontos de referência. Portanto, o professor Manuel Cota é professor e investigador na Universidade de Vigo, é graduado com menção honrosa em Engenharia Eletrotécnica pela Universidade de La Salle e Engenharia Eletrotécnica e Comunicações pela Universidade Autónoma do México. Tem um doutoramento em Engenharia Industrial com laude da Universidade de Santiago de Compostela, é diretor do Grupo de Investigação Internacional SI1-GEAC, foi o primeiro diretor da Escola de Informática da Universidade de Vigo e foi também o primeiro diretor do Departamento de Informática, igualmente da Universidade de Vigo. Atualmente é diretor de Inovação Administrativa da Universidade de Vigo, dependente do vice-reitor da Planificação e Sustentabilidade. Também é vice-presidente do I3Es Computer Science Section de Espanha, colabora em diferentes programas de mestrado e doutoramento em Espanha, Alemanha, Argentina, México e Portugal. Foi supervisor de mais de 25 teses de doutoramento e continua a ter orientações neste momento. Faz parte de grupos de diferentes projetos de investigação nacionais e internacionais, publicou um elevado número de documentos, incluindo livros, capítulos de livros, artigos SCI, artigos em revistas internacionais, em diferentes conferências nacionais e internacionais. É membro de diferentes comitês e associações internacionais, a ACM, I3Es, a IPO, a LCT. Os seus principais objetivos na docência são a docência com qualidade e desenvolvimento profissional e humano dos seus estudantes, sobretudo aqueles que realizam os seus TFG, TFM e teses doutorais. As áreas básicas da sua investigação são informática industrial, o desenvolvimento de interfaces homem-máquina, interfaces complexas, sistemas de ensino assistidas por computador e a união de todos os sistemas de informação. Portanto, penso que isto resume de uma forma muito interessante aquilo que é o professor Manuel Cota. Eu não sei, antes de passar a palavra ao professor Manuel Cota, se o professor reitor quer dizer alguma coisa ou se fica para o final. O professor reitor não está ligado. Agora já está. Agora já estou. Agora já está. Olá, boa noite a todos. Eu atrasei-me um bocadinho porque, para os que não são daqui da casa, talvez haja alguns e vale a pena dizer, nós estamos numa fase de provas académicas que fazemos questão de serem todas presenciais, que têm três turnos, porque entendemos que a fidedignidade do processo de avaliação é muito importante e na atual situação é claro para nós que ainda não há meios razoavelmente fiáveis para fazer tudo à distância, não é? Portanto, fazemos as provas presenciais e temos 3 módulos, 3 turnos, um de manhã, um a seguir ao almoço e um às 6 da tarde. E eu faço gosto e questão de dar uma volta por todas as salas que estão abertas para cumprimentar os alunos e por isso atrasei-me um bocadinho, porque é às 6 da tarde e portanto há aqui que jogar com as horas, não é? Mas estou a ver que cheguei. Caro colega, Manuel Cota, eu sou de uma área próxima, eu sou de Engenharia Química de Controle de Processos e portanto tenho uma grande afinidade com a área da matemática que sempre dei, foi uma das minhas áreas de trabalho, e da álgebra teórica particularmente, e depois do tratamento de dados e da analítica, digamos assim. Portanto, eu vejo com particular atenção, mesmo que não fosse da minha área, veria com particular atenção, porque acho fundamental toda esta participação de colegas a virem dar-nos as suas ideias. E nessa medida eu também reconheço, não é agradeço, porque todos nós trabalhamos, mas reconheço muito o trabalho que o Fernando e a sua equipe, mas o Fernando em particular, têm feito no sentido de criar e de proporcionar estes webinars que são magníficos, têm sido magníficos. Portanto, olha, não falo mais, já falei muito, quero ouvi-lo e muito obrigado pela sua disponibilidade. Muito obrigado e saludo do meu reitor tamén para vocês, que é un prazer para nós ter
compartillar todo con os nosos amigos de Portugal e irmáns. Podes partilhar a apresentação se quiseres, Manuel. Sí. Espera. Não me tes aberto para partilhar? Sim, sim, podes partilhar. É só selecionas e fazes compartilhar tela. Queres que eu faga como tela? Vale. Sim, sim. Espera, que entonces teño que facer de outra maneira aquí. Espera que vou cambiar a ecrã, porque teño dúas ecrás para que quede un pouco mellor e non teña que facer aquí dunha maneira rara. Espera que estou preparando para que me salga na outra ecrã. Mas se preferires, eu posso te transformar como co-share disto, ou como co-anfitrião. Não sei, como preferes. Mais penso que non há... Não? Espera que é mellor. O que pasa aquí? Configuración, representar... A ver se agora o fai ben. Ahora sí. Pero non me está deixando partillar a ecrã, Fernando. Eu transformo em co-anfitrião. Ok, neste momento já podes ver. Já Ahora creo que me vai deixar. Ora, vê lá. Podedes ver a ecrã? Já está ótimo. Força quando quiseres. Uhum. Ben, perfecto. Estou poñendo para poñer o punteiro. Vale, perfecto. Ben, pois, moito boa tarde a todos. Antes de nada, quero dar o meu mellor ano novo para todos vosés e esperemos que este ano sea de saúde, sobre todo de saúde, que nos permita pois levar as cousas un pouco mellor que as levamos o ano pasado. Quero dar o meu máis profundo agradecemento ao meu amigo colega Fernando, como el dixo, amigos desde fai uns cuantos anos e que levamos partillado moitas cousas, creo, moi interesantes na nosa profesión, estou seguro que aínda máis van a sair. Agradecer á Universidade Portucalense que me permita estar aquí con vosés e o que si vos pediría é que cualquier dúbida, bueno, pois conectarades o micro e mo dixerades, porque a veces os chats pois non se len a tempo e podemos perder algo que poida ser de interese para vosés. Ben, pois vou vos falar un pouco do que é a ciencia de datos, pero desde unha óptica industrial. E por que desde unha óptica industrial? Bueno, pois porque sobre todo o meu traballo é en industria e entonces pois procuro que se vexa esa óptica que é bastante diferente da óptica administrativa que é normalmente a que manexamos todos. Rapidamente, aunque sei que todos coñecedes Galicia, Fernando sabe que sempre me gusta presentar de onde veño, bueno, pois eu veño de Galicia, evidentemente aí ao norte de Portugal, aí temos un pequeno mapa, peço disculpas por pôr a bandeira de Portugal así torcida, pero bueno, era para que se vira un pouco millor. Bueno, Galicia sabedes que é pequenina, sí, temos 2 millóns, casi 3 millóns de habitantes e eu vivo na cidade de Vigo, que é na provincia de Pontevedra, unha cidade, bueno, pequeniña, 300.000 habitantes. Digo pequeniña porque eu crieime en Cidade de México e entonces para mí todas as cidades son pequenas, ¿sí? Porque, bueno, a Cidade de México é o que é e entonces, pues, calquer ciudad que non sea como a de México, pues, resultame pequeniña, pero Vigo é moi agradable e, bueno, pues, estades todos convidados a vir aquí cando queirades. Bueno,
aquí son a forma orográfica que ten Galicia, a nosa universidade cubre os campus de Pontevedra, Vigo e Ourense. Nos antiguamente éramos parte da Universidade de Santiago de Compostela, ahora estamos divididos en 3, como ben sabedes, e a Universidade de Vigo pois ten estes 3 campus, en Pontevedra, en Vigo e en Ourense. O problema que temos, pois parecido a Portugal, é que a nosa pirámide de población está se invertindo e iso está nos ocasionando moitos problemas. Respecto do que o tema climático, bueno, pois temos un clima agradable, aunque este inverno está resultando un pouco complexo, porque hoxe a mañá, cando salín coa bicicleta, pois tiña 1 grado, gusta andar coa bicicleta, procuro salir todo o que me é posible, e bueno, hoxe a mañá os 40 kilómetros custaronme, porque a temperatura promedio foi de 3 graus, e a verdad que con 3 graus ir pedaleando custa bastante traballo. Ben, estas son algunhas vistas de Vigo, o Ponte de Rande, coa modificación que se lle fixo, etc. A cidade de Ourense, que é a segunda cidade en importancia da Universidade de Vigo, e a cidade de Pontevedra, que é a máis pequeniña, unha cidade moi bonita, donde as haya. E, bueno, para que invitarvos a Galicia, é todo natureza, igual como meu querido Portugal, pero hai razóns moi boas. Eu sei que en Portugal temos excelentes comidas, pero aquí tamén temos comida, peixes, marisco e boviño tamén. Ben, de que vou falar? O primeiro, contarvos un pouco os obxectivos da charla, ver como están as situacións, as posibles solucións que temos, que realmente como se está solucionando e as conclusións. Ben, entonces vou falar un pouco da evolución dos datos, de como realmente empezaron as persoas a utilizar datos, como as empresas se levan volto a utilizar eses datos e a complexidade que ten a utilización de todos eses dados, os exemplos de como se está manexando hoxe en día, de como están solucionando problemas as empresas, de como se está facendo, sobre todo desde a óptica de programación, todos estes temas e realmente por que temos todos eses problemas, e tamén desde a óptica industrial, que no que máis me vou centrar, cales son os problemas e as diferenciacións entre o manexo de datos desde a óptica industrial e o manexo de datos desde a óptica administrativa. E unha cousa moi importante que sempre quero recalcar nestas charlas é que na nosa profesión realmente traballar só é imposible, hai que traballar sempre con grupos de persoas e é moi importante ter claro como se traballa con eses grupos de persoas. Vese ben a presentación? Vese ben? Sí, ben. Entonces, o primeiro, fixadevos que aí temos un pequeno anel que ten 9 anéis internos que realmente é de onde a industria hoxe en día está recibindo e está entregando a gran cantidad de datos. Por qué? Porque o que estamos manexando realmente hoxe en día, ¿sí? E que é iso que estamos manexando? Por que o estamos manexando? Para que o estamos manexando? O primeiro é que vou terminar por aquí, pero vou empezar tamén aquí, que nós necesitamos manexar, sobre todo na industria, moi grandes volúmenes de dados. Simplemente vou poñer un exemplo. A persoa coa que fixen estas slides, que é o meu amigo e compañeiro conocido de Fernando tamén, o doutor Miguel Ramón González Castro, que é o director de Informática Industrial de ENCE, e temos moitos proxectos nesa empresa. Unha das cousas que sempre decimos é que nós na empresa, curiosamente, a diferencia dunha empresa administrativa, nos manexamos en torno aos 17.000 dados que recibimos, mellor dito, 17.000 sinais que recibimos cada 2 segundos de todo o equipamento que ten a empresa, e esas 17.000 señais convírtense en 92.000 dados. Cada 2 segundos. Cada 2 segundos temos 92.000 dados novos. ¿Sí? O cual é unha cifra moi grande de información. Claro, esa información temos que analizala de tal xeito que poidamos saber que é o que está pasando na planta e como podemos solucionar en un momento dado
problemas que poidan aparecer. Pois, por exemplo, se un digestor está recibindo demasiada auga oxigenada, se está demasiado alta a temperatura na caldeira, se unha turbina está aumentando a súa velocidade sin razón, se estamos pasando do consumo de 48 megavatios e necesitamos algún megavatio máis, como facemos, de onde collemos eses megavatios, etc. ¿Sí? Ben, pois todo eso temos que analizalo. É un volumen de datos que evidentemente podemos manexar cunha base de datos como un Access. ¿Sí? Temos que utilizar sistemas de manexo de base de datos bastante máis complexos. ¿Sí? Donde almacenamos toda esa información? Porque se quixéramos almacenala en discos normais, pois non hai maneira. Nada, nos o que facemos é almacenar esa información, eso que se lle dou por chamar a computación na nube. Pero nós temos unha nube interna e utilizamos tamén unha nube de datos externa, que é onde se almacena a gran cantidade de información, e como esa gran cantidade de información requiere ter un cuidado moi específico con ela, bueno, pues entramos no terceiro anel. Necesitamos que a información sea moi segura. Por qué? Porque cualquier cambio que alguén poidera ocasionar nesa información pode nos ocasionar un accidente moi grave. Despois vamos falar de accidentes causados na industria por culpa de erros de ciberseguridade. Perdón? É que me está entrando algo, Fernando, e non sei, non vexo a ninguén que... Ahora parou. Ben, entonces, que é o que sucede? Bueno, pues que a seguridade é algo tan importante que nos leva obligado incluso a modificar a estructura xerárquica da propia empresa no manexo dos datos. Que leva feito isto? Leva feito que o que se chama a integración vertical e horizontal da empresa funcione dun xeito completamente diferente a como funcionaba fai algúns anos. Por qué? Bueno, porque nas empresas, nas grandes empresas industriales, antes unha información que saía de a planta de proceso hasta que chegaba á gran dirección, pois pasaba unha serie de xerencias que iban filtrando esa información. Hoxe en día, o presidente de calquer corporación, se está autorizado, pode recibir unha información que a lle interesa sin ningún deses filtros previos que ao mellor poden ser feitos. Por lo tanto, a empresa leva sufrido un proceso que se chama en inglés normalmente o flattening, que é o aplastado dos niveles xerárquicos da empresa e da toma de decisións. Pero resulta que, ademais, nós, unha das cousas que levamos feito para axudar en todos os procesos é non utilizar persoas en determinados procesos que poden ser moi delicados e incluso, perigosos. Entonces, que levamos feito? Estamos utilizando robots e o que veredes que despois nos chamamos na empresa cobots. ¿Sí? É dicir, máquinas que nos permiten solventar determinados procesos que poden ser de moito risco para as persoas, pero que nos pode permitir que eses procesos continúen con certa cualidade. Ademais, hai certas cousas que en industrias de proceso continuo, como é o caso na que traballamos con Miguel, ou outras empresas que temos aquí en Vigo e que tendes aí na cidade de Porto, hai cousas que non se poden ver e que nós necesitamos saber o que pasa, por exemplo, dentro dun digestor, dentro dunha tubería, dentro dunha turbina, etc. Entonces, estamos utilizando o que se lle deu por chamar realidade virtual ou realidade aumentada, de tal xeito que un operario pode estar nun momento dado vendo o que pasa, despois veremos un exemplo, vendo o que está pasando nun digestor, e iso é un proceso completamente simulado. ¿Sí? Pero a ventaxa que nos dá é que esa persoa pode estar vendo algo que cando veía solamente datos numéricos se tiña que imaginar. Ahora pode velo dunha maneira real e incluso modificar as vistas de tal xeito que iso lle axude a comprender o que está pasando e poder, en un momento dado, solucionar ese proceso dun xeito máis agradable. Pero que pasa? Que hai veces que cando estamos desexando facer determinados procesos é moi fácil velos en un sistema de realidade aumentada, pero se nós non somos capaces de ver a planta, por exemplo, no seu conxunto, pois resulta difícil entender determinados procesos. E permítanme que lles vou a ensinar unha cousa.
Unha das cousas que nós traballamos con o noso grupo en Alemania é determinadas cousas de diseño. E voulles mostrar algo que se fai que ten que ver co seguinte anel, que é a manufactura aditiva. É dicir, o mal conocido polas persoas como impresión 3D. Bueno, pois nós diseñamos unha parte de algo que necesitamos e facemos que se imprima a través dunha impresora 3D. Non sei se consiguen ver, vou non poñer diante da miña cara para que se consiga ver. Isto é un motor, o deseño dun motor, que non se vai ver porque é branco, o deseño dun motor de unha avioneta. ¿Sí? Non sei se se fixan, vou tratar de poñelo para que o fondo non me fastidie, que se pode ver por dentro como se move, ¿sí? Como se moven os pistóns, como se moven as bielas, como se move todo. Bueno, pois isto é algo que se imprimeu nunha impresora 3D e sale da impresora 3D completamente funcional. É dicir, eu isto non tuve que armalo como un Lego. Sale da propia impresora 3D, evidentemente non é unha impresora de 200 euros, é unha impresora un pouco máis específica, e sale completamente funcional. Ben, pois, o motor real, que é un motor bastante máis grande que a min, ¿sí? Bueno, pois, moitas das pezas hoxe en día xa se están facendo utilizando impresoras 3D, en vez de utilizar os tornos ou as fresadoras. Non sei se estou utilizando a palabra correcta portuguesa. Pero que é o que sucede? Que esa impresión permítenos, por exemplo, nos ahora na empresa que hai que poñer unha turbina nova, ver a empresa físicamente, decir, que pasa se poñemos esta turbina neste sitio, neste outro sitio, como van a ir as tuberías, todo eso vámoslo facer simulando, que é o seguinte anel. Pero podemos imprimir con impresión 3D un símil do que é a propia empresa. E a simulación permitirános modificar todo o proceso de tal maneira que nós vexamos dunha maneira non real, pero sí simulada, como vai quedar a empresa na súa realidade. E isto xenera unha cantidade de dados inmensa. Ora ben, nós estamos axudados por outra cousa, que é o que se chama Internet das coisas. Veremos que isto, no eido industrial, chamámoslle Internet industrial das coisas. Por qué? Porque, a diferencia de o que se conoce como Internet das coisas, como pode ser pois un frigorífico, un freezer, que comprou un amigo meu fai uns días, que ten unha pantalla o freezer e que cando se lle acaban o leite dentro do freezer, pois automáticamente lle pide xa o supermercado, ali o Corte Inglés automáticamente. Bueno, pois no eido industrial nós utilizamos o Internet das cousas para que? Para que determinados procesos as propias persoas poidan sentilos. É dicir, se nós utilizamos como se decía guantes en portugués, unhas luvas, ¿sí? Se utilizamos unhas luvas con unha serie de sensores e unha persoa está traballando nunha das máquinas, ¿sí? Nós podemos ver todo ese proceso dun xeito simulado de tal maneira que o proceso despois pode ser repetido o número de veces que faga falta, corrixindo todos eses erros que se descubriron e simplificando nun momento dado o proceso. Pero para chegar a todo isto, que implica un manexo de datos absolutamente bestial, que pasa que non pasa a transparencia, ¿sí? Nós temos que analizar moi brevemente como leva sido a evolución dos procesos industriales. E fixadevos que os procesos industriales empezaron coa primeira revolución industrial por alá polo 1780, cando se empezaron a desarrollar mecanismos que en vez de ser movidos por persoas ou por animales, eran movidos a base de auga ou de vapor ou de outros dispositivos que permitían que esas persoas ou eses animales xa non tuveran que utilizar a forza. Que é o que sucede? Que alguén descubreu que era posible, cando apareceu a electricidade, que en vez de utilizar ese vapor e utilizar esa auga, se podían empezar a utilizar motores eléctricos, ¿sí? E iso permiteu un salto moi grande, un salto tan grande que permiteu facer os primeiros procesos en línea, ¿sí? De feito, o primeiro conveyor que se fixo no ano 1870 para un matadeiro
ali en Cincinnati, permiteu que os traballadores empezaran a facer determinados procesos sin preocuparse de que un animal se atopara ben, sin preocuparse de que eles se cansaran, sin preocuparse da cantidad de agua que se tiña que mover, sino simplemente preocuparse de que eses motores eléctricos estuveran funcionando. De feito, lembraredes esa famosa película de Charles Chaplin, donde el, o pobre, está con dúas ferramentas, dándolle todo o tempo dúas ferramentas e despois acaba na línea de traballo e sigue lle dando os brazos. Por qué? Porque esa modificación xa non dependía da auga ou do vapor, xa dependía simplemente de darlle un interruptor, cortar o interruptor para que esa persoa non tuvera un accidente dentro da línea de producción. Pero que é o que pasa? Apareceron os computadores, perdón. Apareceron os computadores e, en realidad, o salto foi moi grande, porque pasause de que as persoas tuveran que tomar decisións a que foran máquinas en base a determinados dados, fixadevos que vou suliñar aquí o de dados, en base a determinados dados, tomaran decisións moi simples. E os primeiros PLCs, os primeiros controladores lóxicos programables, o que permitían era o control de procesos moi simples, simplemente con datos que recibían dos sensores e, en base a eses datos, facíanse unha serie de cálculos e decíase pois que se abra esta válvula, que se peche esta válvula, que vaya un pouco máis lento esta línea ou que se faga o proceso que se teña que facer. Que é o que sucede? Que isto levase manexado a tal velocidade que unha vez que os PLCs empezaron a depender de computadores, eses computadores empezaron a conectar uns cos outros, bueno, pues pegouse o alto o que se chama a cuarta revolución industrial, donde xa os procesos están controlados polas máquinas. É dicir, despois o veremos, se nos vemos como funciona hoxe en día a planta, realmente os operarios simplemente están controlando que nada saia do sitio que ten que salir. Por qué? Porque todo están controlando xa máquinas, unha rede moi complexa de computadores que o que sí está conseguindo é que as persoas estén moito máis tranquilas no seu posto de traballo e poidan desenvolver as cousas dunha maneira moito máis sinxela. Que é o que sucede? Bueno, pois que a evolución nos distintos países leva sido moi diferente. Fixadevos, esta slide que vos estou a presentar, donde está o número de patentes desenvoltas en unha serie de países. Desgraciadamente non puden conseguir o dato de Portugal, peço disculpas, non puden conseguir o dato de Portugal, pero, bueno, pois sí que hai algúns países, que de feito algún vai vos sorprender, donde estamos vendo que a cantidad de información que se está manexando para crear patentes está facendo que algúns países vayan moitísimo máis rápido. Fíxense, por exemplo, non sei por que non me aparece o punteiro, un segundo que aquí está pasando algo raro. Ahora se ve o punteiro. Fíxense que, por exemplo, Estados Unidos, no 2018, pedíronse 3.730 patentes, ¿sí? Mientras que, por exemplo, en Alemania pedíronse 575, en Italia 149, en Japón 600, no Reino Unido 191, que sorprende a todo o mundo, en España, como sempre, estábamos un pouco mal, 100 patentes nada máis, ¿sí? Pero fíxense que datos máis sorprendentes. Suiza, 474 patentes. México, 603 patentes. Ostra, Suiza un país tan pequenino, sí, claro, pero fíxense que os seus ciudadanos obter unha patente nese país é un proceso moito máis simple que a obtención dunha patente en España ou en Portugal. De feito, nós en España, algunha patente que temos, levámola pasado a algún outro país, pois, por simplicidade. Por qué? Porque aquí nos volvían tolos para facelo. ¿Sí? Fíjense, por exemplo, en México. Dirían, que México está pegado a Estados Unidos. No, pero a forma de solicitar as patentes, a forma de poder obter as patentes, simplifica o traballo ás persoas. Nós, por exemplo, aquí en Europa non podemos patentar o software. En Estados Unidos, en México pódese patentar. E, oye, se eu desenvolvín un software que é único, por que non vou poder patentalo? Bueno, porque resulta que ti estás utilizando non sei que, non sei canto. Pero isto a que nos leva? Lévanos a que
como países europeos, nos vexamos na necesidade de utilizar a nosa cabeza para manexar as cousas de outra maneira. Fíxense neste dato. A evolución económica de Alemania e a evolución económica de Portugal e España. Se se fixan a evolución económica de Portugal e España, sendo moito mellor a de Portugal, ¿sí? Sendo moito mellor a de Portugal, España últimamente moi ben non vamos, ¿sí? Permítenos ver que hai movimento nas persoas. Que é o que pasa? Que temos que en un momento dado intentar seguir a curva que sigue a Alemania para progresar de algún xeito. ¿Sí? Bueno, pois vou falar da miña cidade. A miña cidade, dado que estamos falando de ciencia de datos, que ao final é a donde quero chegar, un dos problemas que temos é que as empresas levan tardado moito en entender que é importante invertir na utilización de computadores. E fíxense que esta curva de o ano 15 ao ano 16 baixou moitísimo porque decían, realmente isto non nos está dando ventaxas. Hasta que se dieron de conta que se non invertían en digitalización, os problemas iban ser máis grandes. E empezou a subir outra vez a curva. Ahora parou un pouco polo COVID, e o COVID tamén sirveu para darnos de conta como facía falta esa digitalización e ese manexo de datos de outra maneira, pero, aunque baixou, realmente a tendencia sigue sendo hacia arriba. Desgraciadamente, os datos do ano pasado e do anterior ainda non están demasiado claros. Pero vou falar de algo que é moi interesante de cara ao manexo de información nas empresas. Fíxense esas dúas partes que teño en vermello aquí. Empresas con máis de 10 empleados e empresas con menos de 10 empleados. Fíxense o investimento que fan en porcentaxe no que son as tecnoloxías de información. Fíxense que, por exemplo, nos sistemas de seguridade internos, as empresas con máis de 10 empleados levanse preocupado moito. As empresas de menos de 10 empregados, este ano díronse de conta, mellor dito, este ano pasado, este ano 20, díronse de conta que se non se preocupaban de eso iban ter serios problemas, que se non empezaban a contratar especialistas no manexo de tecnoloxías de información e as comunicacións iban ter problemas. Estas cifras, non puxen o dado porque non teño o dato realmente real, lévanse multiplicado por 10. ¿Sí? No caso das pequenas empresas, no que este ano, e nas empresas de máis de 10 empleados, polos datos que teño ahora mismo, xa está en torno ao 50%. É dicir, realmente se empezan a preocupar de ver como facer as cousas de outra maneira. E como se están facendo esas cousas? Bueno, pois, como vos decía, temos eses campos que nós necesitamos saber como están manexando a información. Se eu vos fixera unha pregunta a vos e vos dixera ahora como se está manexando os datos nun sistema de realidade virtual e aumentada, como se están manexando os datos en unha empresa que ten toda a súa información na nube e manexa grandes volúmenes de datos, como estamos facendo que eses datos estean sendo útiles na informática cos meus robots, como podo facer que esa información que estou manexando esté realmente garantida e sea segura. Como estou facendo os meus intercambios de datos para que eses datos se convirtan en información e despois se poidan convertir en coñecemento que sea realmente útil para a miña empresa. Como estou manexando as miñas infraestructuras digitais? Estou sendo realmente flexible na miña empresa para conseguir que todos estes campos traballen xuntos e me estén permitindo progresar? Estou facendo que a miña empresa realmente a información se este manexando tanto de xeito horizontal como de xeito vertical de forma axeitada para que todas as persoas teñan a información que necesitan no momento que a necesitan? ¿Sí? Estou facendo que eses dispositivos que estou utilizando como Internet das Cousas me estén proporcionando os datos da forma que teñen que proporcionarme? Estou filtrando axeitadamente os datos que non necesito para poder traballar? ¿Sí? Fixadeos que nunha empresa pequeniña todas estas cousas que levo comentado son realmente fáciles de manexar.
nunha empresa grande, isto complícase, mediana ou grande, complícase realmente moito. E isto oblíganos ao seguinte punto, que é a crear novos modelos de negocio para manexar a información como se está manexando hoxe en día. E hei de decir que o COVID, este dichoso COVID que se leva, desgraciadamente, levado a tantas persoas que nós queremos, lévanos obligado a replantexar a maneira en que facemos moitos negocios. Gran cantidade de empresas pequeninas que teníamos, ou que temos, aquí en Galicia se levan reconvertido completamente para ter modelos de negocio que lles permitiran subsistir estando fechados. ¿Sí? E vou poñer dous exemplos. Teñamos unos exalumnos que teñen unha empresa de viños e que todo vendían normalmente aquí en Galicia. ¿Sí? Por qué? Porque teñen unha producción non demasiado grande, pero que lles, que lles daba para vivir medianamente ben. A quen lle vendían? Bueno, pues resulta que lle vendían aos restaurantes de aquí de Galicia. ¿Sí? Os restaurantes, as cafeterías de aquí de Galicia. De repente, os restaurantes e as cafeterías de aquí de Galicia están fechados. ¿Sí? E agora que facemos? Cota, podes nos botar un cable? A ver como facemos aquí para solucionar este problema. Vamos a ver. Vos tendes un negocio que funciona. O voso viño é bo, dou fe que é bo. É un bo mencía. O digo como dato turístico, por se alguén algunha vez ven aquí, me pode decir e vos consigo unha botella dese tinto mencía que teñen que é boísimo. ¿Sí? Bueno, pois, que é o que sucede? Dixenlle, vamos a facer un portal de tal xeito que vos poidades distribuir o voso viño non só en Galicia, sino en outras partes. As empresas de transporte siguen funcionando, creas unha web, vamos facer unha simulación dun modelo de negocio, a ver a quen se lle pode vender ese viño, e o que se conseguiu é que agora eles realmente non necesiten vender aquí en Galicia, porque están vendendo prácticamente todo para Estados Unidos e para outros países de Europa, en Europa bastante pechado, pero bueno, sobre todo para o outro lado do Atlántico. Por qué? Porque o noso viño é moi apreciado dese lado, pero era un negocio, un mercado que eles tiñan pechado. ¿Sí? E que agora, gracias a Internet, a crear o modelo de negocio, a ver como manexar os datos, a facer esa simulación, bueno, pues, a ter esa página web, están manexando perfectamente. E fixadevos que isto permite nos decir que se está facendo un bo uso da innovación. Nos aquí dentro de educación estamos facendo un bo uso da innovación. ¿Sí? Nos, un día 12 de marzo do ano pasado, estaba, me acordo perfectamente, dando clase físicamente, ¿sí? E resulta que o seguinte lunes estaba lle dando clase aos meus, segunda feira, que estou con portugueses, ¿sí? Estaba na segunda feira dando as aulas aos meus alumnos a través do computador utilizando o Big Blue Button, que foi algo que estábamos experimentando na universidade e que tuvemos que poñer a funcionar a toda velocidade e que afortunadamente nos saleu moi ben. Ahora ben, decíamos que con todo isto temos que manexar datos, ¿sí? Pero isto oblíganos a utilizar diferentes modelos para crecer. E normalmente, si falamos da parte de programación, veremos que eses modelos nos levan ao que chamamos as metodoloxías áxiles, como Scrum, o XP, o Kanban, que me imagino que todos vocês conocen perfectamente. ¿Sí? E unha pregunta que lle fago sempre aos meus alumnos é: estas metodoloxías permiten vos avanzar máis fácil? Son realmente simples para implementar nas empresas? Son realmente útiles? ¿Sí? Están vos axudando a facer as cousas, a manexar a vosa información para crear os programas para poder manexar todo isto? Bueno, pues si nos vamos ao manifesto áxil, veremos que efectivamente, si facemos as cousas como se teñen que facer, e aquí hai de decir unha cousa que moitos dos alumnos din, no, é que en canto faz unha metodoloxía áxil, utilizas unha metodoloxía red, realmente faz o que che dá a gana e non documentas. Cuidado, xusto o contrario do que di o manifesto. Ti tes que facer as cousas seguindo, igual que nos métodos antigos, unha determinada disciplina para facer as cousas. Ten que existir un plan, necesariamente. Non é un plan como se facía antes, é con unha maneira nova de facer eses plans. Que é o que pasa? Que pasou o de sempre,
que se desenvolveron 20.000 metodoloxías novas que cada unha facía pois fincapé en algo completamente diferente, pero que ao final a idea de todos é, mire usted ten que manexar datos, ten que saber como os manexa, ten que saber facer os programas para que eses datos xeneren información dun xeito axeitado, de tal maneira que esa información se poida convertir en coñecemento para a empresa e que todo eso esté perfectamente asegurado e perfectamente documentado. Ben? Pois, eso lévanos a que, conocendo todas estas metodoloxías, nos decidamos que utilizamos unha ou outra concreta. E algo quero decir aquí que é moi importante, e é que en calquer caso sempre temos que utilizar unha metodoloxía. O que non podemos facer é as cousas ao chou, ao tolo. Hai que utilizar sempre unha metodoloxía. Cal? A que probablemente sea máis cómoda para ti e para a tua empresa, pero que che permita manexar as cousas dun xeito adecuado. De tal maneira que o que hai que ter claro é que nós temos que utilizar, fíxense que nesta transparencia eu puxen a este home que nunca me acordo do seu nome, ¿sí? Que ten que ser algo saludable para a empresa, que realmente permita que a empresa faga as cousas dun xeito claro, que lle permita seguir unha disciplina, que lle permita resolver problemas, e non, como sucedeu nalgúnha metodoloxía moi antigua, que o único que facía era que se perdía gran cantidade de tempo preparando as persoas e que despois as persoas non producían. O que se trata é producir e producir axeitadamente. De tal xeito que nós, utilizando un método tradicional ou un método áxil, realmente o que fagamos sea utilizar o noso modelo que nos resolva o problema para o problema que nos temos. Evidentemente non é o mismo un problema dunha grande empresa que aquí estaría representada co coche vermello que o problema que eu necesito para unha empresa pequeniña que o podo facer cun Scrum dun xeito moi sinxelo. Moi ben, pois aquí ten habido varias propostas e nos de feito na empresa implementamos unha que nos obliga sempre a ter un coñecemento do que facemos industrialmente. Saber en que estamos metidos no noso negocio. Saber as persoas que temos e o que están facendo esas persoas. De tal xeito que se implementou o que nos chamamos o Creatora, crea todo rápido, pero crea todo rápido seguindo sempre unha disciplina de traballo. Ben, que quere decir isto? Que nós temos que facer as cousas e hoxe en día as circunstancias nos están obligando, a facer todo o máis rápido posible, utilizando as ferramentas que temos disponibles. Hoxe en día non nos podemos dar o luxo moitas veces de inventar algo. Temos que utilizar o que existe para saber como facer ben as cousas. Utilizando as persoas correctas, axeitadas. Iso implica coñecer ben o noso equipo de traballo. ¿Sí? Saber cales son as súas competencias, como está manexando esas competencias, e facer pequenos procesos que resolvan grandes problemas. Hoxe en día, nunha empresa como pode ser a de Miguel, nós non podemos decir, vamos facer isto tal. Non, mira, isto hai que dividilo en cachos pequenos porque a empresa, o inmensamente grande que é imposible analizar as cousas desde todos os xeitos. Hai que ir por pedazos que resolvan problemas realmente que nos vayan permitindo funcionar a empresa. Sempre enfocados na cualidade e escoitando moito o que necesitan as nosas persoas que traballan conosco. Co cual temos que conocer o produto e a empresa, elexir ben o produto, innovar nos distintos sprints planeados, sentir que a persona se sinten libres de facer as cousas. A xente de informática todos sabemos que somos bastante especiais, ¿sí? E se a persona non está facendo as cousas como as ten que facer, probablemente non sea a persona axeitada e haya que buscar outro tipo de personas. Que teñamos sempre unha realimentación do que facemos é o que nos obligamos a facer sempre aquí, aprender rápido. Que quere decir eso? Que hoxe en día todo se fai utilizando computadores. Isto que vos estou presentando aquí é como utilizamos os datos na industria hoxe en día. Fai anos tiñamos planos de todo, planos das máquinas,
planos dos componentes das máquinas, das células de manufactura e da planta de producción. Hoxe en día, todo eso está metido nos computadores, directamente, desde o diseño máis simple de unha máquina, ¿sí? Cada un dos distintos componentes, acabamos de enseñar o componente 3D, como se vai diseñando a máquina completa, donde vai estar esta máquina dentro das líneas de producción e como vai ser a miña planta. ¿Sí? Entón, fixadevos que todo eso son manexos de datos a través de computadores. Son os computadores os que van a facer todo este traballo, non vamos a ser nós. Bueno, sí vamos a ser nós en parte, pero quero decir que van ser os computadores, nós traballando con computadores interconectados, como vamos a facer todas esas cousas. E isto a que nos leva? Pois lévanos á parte máis interesante, que temos que ter claro o que é a ciencia de datos, o que é o manexo de grandes volúmenes de datos. Vedes o suliñado en vermello, sí, verdad? Vese o suliñado en vermello. E o que é a analítica dos datos. E temos que ter clara a diferencia entre estas tres cousas. Porque unha das cousas que me sorprende cando falo cos meus estudiantes é que a veces non teñen clara a diferencia entre unha cousa e outra. E hai que tela ben clara. A ciencia de datos incluye as tareas de limpado, preparación e análisis de datos tanto estructurados como non estructurados, porque os datos administrativos normalmente están todos perfectamente estructurados. Nós temos unha base de datos de calquera maneira, normalmente relacional, donde sabemos que todo está perfectamente estructurado. Nunha industria real, os datos moitas veces veñenos non estructurados. De feito, cando estamos tomando unha imaxe cunha cámara, unha imaxe infravermella, por exemplo, da temperatura que ten unha tubería que está a 48 atmósferas de presión e que sabemos que leva vapor o millor a 400, 500 graus, nós temos que imaginarnos con esa imaxe infravermella que é o que está pasando aí dentro desa tubería. Non é un dato estructurado, é unha imaxe que temos que analizar. De tal maneira que os datos que nos provee esa imaxe poidamos limpalos, preparalos e poñelos de tal maneira que poidan ser extraída información interesante para decir, ui, esta tubería está subindo demasiado a presión, algo está pasando, ¿sí? De tal maneira que poidamos encontrar a solución dos datos e poder predecir con eses datos que facer, de maneira que poidamos saber cal é o comportamento de determinados dispositivos. E fixadevos que aquí hai algo moi importante. Nós, eses 92.000 datos que vos decía ao principio da miña presentación, que vamos xuntando cada 2 segundos, permítennos ter un histórico do que está pasando en determinada parte da empresa e unha vez que analizamos podemos detectar, como de feito ten pasado varias veces, pois que en un momento dado, cando se dan determinadas condicións, está habendo un problema. E iso hai que ser capaces de solucionalo. Por qué? Porque nós non vemos o que está dentro da tubería. O que está dentro da tubería está nolo dicindo esa imaxe infravermella, ese sensor de presión, ese sensor de temperatura, ese sensor de calor. ¿Sí? E que é o que pasa? Bueno, pois que nós manexamos, Big Data, eses grandísimos volúmenes de datos que non poden perdón, que non poden ser manexados utilizando unha base de datos normal e corriente. Por qué? Porque ese procesado é moito complexo. E podemos utilizar, por exemplo, o Hadoop para manexar esas cousas. Ostras, eso non é unha base de datos clásica, sencilla, que manexe calquera. Ahora ben, cando nós temos diferentes tipos de datos, tamén temos que facer o que se chama analítica de datos. É dicir, en un momento dado, ser capaces de buscar a relación existente entre determinados tipos de datos que temos, por exemplo, falando da empresa, cando unha turbina está empezando a exixir demasiado, quere decir que o xenerador, o que está conectado a esa turbina, alguén lle está exixindo demasiado. ¿Sí? Pero que entonces o que temos que facer é probablemente subir
a presión da caldeira para que esa turbina siga funcionando a velocidad que necesitamos. Non sabemos que eses xeneradores teñen que xirar a determinada frecuencia. Pero que resulta que o forno non se pode quentar máis, non se lle pode meter máis, non podemos sacar máis toneladas de vapor. Que é o que facemos? Pois mira, temos a friolera de 2 segundos para decidir si nos conectamos á rede de alta tensión externa. Ahora estou exagerando un pouco a cousa, pero é para que vexades que é o que sucede na realidade. ¿Sí? Temos ese tempiño tan curto para saber que facer. Pero ese saber que facer descubrímolo porque temos un análisis de todos os datos que nos di cando se están dando estas circunstancias, ollo, dispara as túas líneas de alta tensión para que se conecten ao sistema de alta tensión externa e tú poidas absorber eses 4, 5, 6, 8 megavatios que necesitas de fora. ¿Sí? Pero fixadevos que todo isto, para chegar a todo isto, tuvemos que facer un análisis moi profundo dos datos. E datos que, como vos decía, non se manexan da mesma forma que se manexan os datos normales. Fixadevos que aquí estou vos dicindo a xerarquía, e voume parar simplemente no último gráfico, de como manexamos os datos na empresa. Nós temos sensores que están no chamado Internet das Cousas, no que nos conectamos o que se conoce como computación edge, ¿sí? Esta computación é a que vai facer esa primeiro análisis de datos, ese primeiro xestión dos datos, de tal maneira que nós, despois, poidamos facer que a través da computación na néboa, eses datos cheguen á computación na nube, que é onde nós almacenamos toda esa información e utilizamos eses famosos SSAS, SASS, FAAF, etc. Todas esas versións de computación que necesitamos utilizar hoxe en día nas grandes empresas para poder funcionar. De tal xeito que que? De tal xeito que se eu necesito tomar unha determinada información, eu non necesito estar físicamente na empresa, podo estar en calquer sitio, e podo estar facendo ese... Perdón, outra vez. Podo estar facendo ese análisis desde calquera outro sitio. O cual me obliga a ter unhas determinadas infraestructuras que funcionen moi ben. E fixadevos que aquí é onde entramos no problema da seguridade. O modificar un dato en unha empresa sin que ese dato deba ser modificado leva ocasionado ao longo da historia unha cantidade de problemas moi interesantes e moi graves. Eu aquí simplemente poño 6 exemplos. Eu creo que os que somos vellos todos nos acordamos do accidente da India, de Union Carbide, ¿sí? Ou todos nos acordamos do EDAR, ou todos nos acordamos do SQL Slimer, non fai moitos anos, do Stuxnet, ou fai nada do WannaCry, dos problemas que todo isto lle leva ocasionado ás empresas. E fixadevos que se analizamos o que pasou en cada un destes accidentes industriales, ao final sempre houbo unha mala praxis e sempre houbo alguén detrás que quería facer daño con determinados dados, coa utilización de determinados dados. ¿Sí? Non é que alguén de repente peche unha válvula, porque ao mellor se pecha unha válvula non pasa nada, ¿sí? Porque un sensor vai detectar que se pechou esa válvula e probablemente se disparen unha serie de alarmas que permitan evitar un accidente. Pero se esa persona sabe que modificando algún parámetro ou pechar esa válvula as alarmas non van saltar, pois xa tes preparado o accidente sin maior problema. ¿Sí? Entonces, a ciberseguridade industrial é algo super importante. Como se manexa a información nas grandes empresas hoxe en día e como se asegura esa información é algo sumamente importante. De feito, nas distintas empresas, os traballadores hoxe en día, e demostrouse co COVID, poden traballar desde fora. Perfectamente. Pero a información ten que estar e os datos ten que estar moi ben asegurados. E vou chegar a temas da o que a ciberseguridade en entornos, vamos a chamar administrativos, e en entornos industriales. ¿Sí? No primeiro,
A transmisión de datos nos entornos administrativos normales suele ser asíncrona a través de Ethernet normal, de TCP/IP. ¿Sí? Nos entornos industriales nos utilizamos... ¿Perdón? Alguien preguntó algo, pero non conseguín oír. ¿No? Bueno. Utilizamos o que o OPC UA ou OPC DA, ¿sí? Que é un protocolo específico para entornos industriales. Que levante a mão os que conocen eses protocolos. ¿Ningún de vos conoce eses protocolos? Vaya por Dios. Pois é o protocolo que se utiliza nos eidos industriais, ¿sí? É dicir, eu nunha empresa industrial, chámese como se chame, ¿sí? Non podo utilizar un Ethernet normal, non me podo arriscar a eso. Teño que utilizar protocolos que me permitan que os meus datos poidan en un momento dado traballar de forma síncrona ou en un momento dado nunha forma isócrona, pero asíncronamente vai ser moi raro que eu traballe. ¿Sí? Os meus dispositivos nun entorno administrativo suelen ser PCs, impresoras, ficheiros. No caso dos entornos industriales van ser instrumentos industriales. E vos idesme decir, pero tamén son PCs, claro, pero son PCs moi específicos. De feito, aquí ao meu lado, teño o PC que sempre teño, o meu portátil que sempre teño de emerxencia, por si fallaba este, ¿sí? E este PC que teño aquí ao meu lado é exactamente, bueno, exactamente non, casi igual a un dos que utilizamos ali na fábrica. A diferencia é que o meu caime daqui, da miña mesa, o chao, está morto. O que utilizamos na fábrica, teñendo o mismo procesador, a mesma memoria, etc., cai de 6 metros e non lle pasa absolutamente nada. ¿Sí? Por lo tanto, o noso equipamento principal en entornos administrativos son os servidores de bases de datos, as webs e os ficheiros. Perdón. En os meus entornos industriales son os sistemas de control de procesos e os PLCs, os controladores de procesos. ¿Sí? TCS, supoño que o teredes oído comentar, quere decir Distributed Control Systems, ¿sí? Sistemas de control distribuído. O noso obxectivo nunha empresa normal son os dados. Nunha empresa industrial son os procesos. E diredes vos, pero se nos estás falando todo o tempo de que temos que ter moi claros os datos. Sí, temos que ter moi claros, pero eses datos teñen que facer que o meu proceso funcione perfectamente. Ese é o pequeno matiz. ¿Sí? E vou non poñer dun exemplo. Algún de vos se poría moi furioso se lle chega mal a nómina? Si se di nómina en portugués, non, Fernando? Se lle chega mal a nómina, vaides vos por furiosos, non? Si. Ahora ben, chegache mal a nómina, mañá corríxencha, paganche a diferencia ou ti pagas a diferencia do que che pagaron de máis e asunto solucionado. Pero co mellor nun proceso industrial, si entra o mellor, e vou non poñer dunha maneira moi simple, si en vez de xirar o meu xenerador a 60 ciclos por segundo, polo que sea, xira a 61, o lío que podo armar dentro da empresa é moi serio, porque cortocircuito todas as líneas eléctricas, ¿sí? E como dato turístico, 48 megavatios cortocircuitados non é un enchufe de 220 voltios. ¿Sí? Os meus procesos administrativos corrixos inmediatamente. De feito, a semana pasada veume unha actualización do Windows 10 que utilizo en este equipo. Nós temos que parar a empresa completa, e cando falo desta empresa, falo de calquera empresa, hai que parar os procesos completos para facer as actualizacións dos computadores. Eu non podo parar un computador a medio día e meterlle un sistema operativo novo e ala, ponte a traballar. Porque, para empezar, os procesos non son sencillos. Os computadores normalmente están duplicados e triplicados os procesos. De tal xeito que eu poida evitar calquer problema. Se cai un polo que sea, bueno, pois teño os outros dous de respaldo. Cando se para, párase todo. Corríxese todo, que está xa previamente probado, e ao arrancar todos cruzamos os dedos que non pase nada, porque o susto, se falla algo, pode ser impresionante. ¿Sí? Un fallo nun proceso administrativo corríxese en horas. Nos corrixímolo instantáneamente porque senón estamos mortos. ¿Sí? E cando digo mortos, é mortos literal. ¿Sí? Dicir, cando digo mortos, non digo mortos en broma.
digo da seguinte maneira, se falla un proceso, imaginadevos que polo que sea, cando se utilizaba cloro, hai un disparo de unha línea de cloro, como eu non corte inmediatamente o disparo dese cloro, pode morrer moita xente. ¿Sí? E iso tense que encargar os distintos sistemas que teño preparados redundantemente para eso. O acceso a Internet é esencial nas empresas administrativas. No noso caso é absolutamente restringido. Absolutamente. ¿Sí? Para empezar, como xa dixen antes, non se utiliza xiquera da mesma forma. Eu necesito unha tarxeta de vídeo, 20.000 personas me venden unha tarxeta de vídeo. Eu necesito unha tarxeta de vídeo que utilizamos para a representación 3D das pantallas, das ecrás que utilizamos 3D. 5 fabricantes en todo o mundo. ¿Sí? E unha tarxeta barata, 20.000 euros. ¿Sí? Ah, pero que tantas cousas está esa tarxeta? Que esa tarxeta é específica para o que estou facendo. Non é para visualizar un xogo. O fluxo de transmisión de datos é por bloques, no caso administrativo, mientras que no caso da industria constante. Cada 2 segundos eu sei que recibo, bla, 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 bla. A transmisión de o volumen de transmisión, sin embargo, fixadevos que aquí é moi alto e no entorno industrial é moi baixiño. Pero dicesvos, pero si nos acabas de decir que son 17.000 señales cada 2 segundos. Eso non é nada comparado co que se manexa en Internet. É dicir, o ancho de banda que estou gastando eu agora para que vexades a miña imaxen e para que vexades os slides e me vexades a min é infinitamente superior ao ancho de banda que necesito en fábrica para manexar eses 17.000 datos. ¿Sí? O tempo de utilización, algún de vos é capaz de traballar, bueno, sí, seguro que sí, máis de 10 horas seguidas diante dunha ecrá. ¿Sí? Seguro que algúns traballar e facer sabe Dios que cousas diante dunha ecrá. Ali é 24 horas, 7 días a semana. ¿Sí? E cando falla un sistema hai que arreglarlo inmediatamente porque iso ten que seguir traballando. ¿Sí? E isto lévanos, teño todavía 10 minutos, verdad, Fernando, según os meus cálculos? Ben, seguramente todos vos que traballades en temas administrativos levaredes oído falar das 5 Vs, como se di en portugués, das 5, bueno, esta letra, sí, que non me sai ahora como se di en portugués, perdón, das 5 Vs do Big Data, sí? Nos utilizamos 10, porque somos así de rariños na industria. Primeiro, o volumen de datos, a velocidade que necesitamos, a variedade de datos que temos. E diredes vos, pero esa variedade, aí estás nos poñendo un social net que normalmente no eido industrial non utilizades. Non, cuidado. Non pensedes mal. Sí que utilizamos, pero non como se utiliza de forma administrativa, da forma típica. É dicir, dentro da empresa envíanse chats, envíanse imágenes e hai redes sociales, solo que non funcionan exactamente da mesma maneira que podemos facernos perdón, coas redes sociales que utilizamos todos os días. De onde recibimos os datos? De N sensores diferentes. E os datos poden ser de calquera maneira, ¿sí? É o peor de todo. É o peor de todo. Fixadevos nesto que pon aquí abaixo. Ui, que non... Bueno, pois non son capaz de subliñar. Bueno. Sí. A inconsistencia. Eso a nos danos, tanto unha como a outra, uns problemas serísimos. É que resulta que o sensor da turbina de non sei que está medindo mal. Pois hai que arreglalo. Pero estamos utilizando o sensor secundario, pero claro, o sensor secundario, a exactitude que dá non sei que non sei canto. Eso hai que solucionarlo. Porque temos que traballar con datos moi correctos. E iso lévanos ao seguinte punto, que é a veracidade dos datos. Temos que estar moi seguros que os datos son realmente o que nós pensamos. E aquí vou falar tamén un pouco da parte administrativa para que non me malle despois Fernando, que ten que ver co seguinte. Fixadevos, eu criei-me en México, ¿sí? De feito, teño a honra de ser tamén mexicano. Ali utilizamos o punto como separador decimal.
pero non utilizamos a virula como separador decimal, como utilizamos deste lado do charco, ¿sí? Entonces, si eu a un mexicano ou a un norteamericano lle digo 1,000, el vai interpretar 1000, non vai interpretar 1, que é o que en realidad eu lle estou querendo decir. Se eu estou utilizando inglés e eu digo 1 billion, non estou dicindo 1 millón de millóns, que é o que diría na nosa lingua, estou falando de 1000 millóns. Bueno, pois esas cousas, cando estamos falando en eidos industriales, temos que ter moitos claros, e senón que lle pregunten a NASA e a Axencia Espacial Europea os problemas que levan tido hasta que se puxeron de acordo que nomenclatura utilizar. ¿Sí? A validación dos datos hai que facelos válidos rápido, porque son moi vulnerables e a súa seguridade é moi importante. E son volátiles encima, porque o tempo que na industria un dato é válido, xa vos digo, no noso caso son 2 segundos. ¿Sí? E temos que saber visualizalos. Despois vou a enseñarvos un exemplo. Imaginádevos o que eran as antiguas pantallas na empresa donde nos estábamos visualizando 92.000 datos diferentes cada 2 segundos. Ahora, nunhas pantallas 3D, sin necesidade de poñer moitos números, vese todo moito mellor e encima é moito máis comprensible. Co cual, a visualización de como teño os datos é moi importante, pero o valor que teñen eses datos ou visualizalos desa maneira é aínda máis importante. E a que nos leva isto? A analizar outro problema, ¿sí? Que o da xeneración de datos, o tamaño de datos, o tipo de datos, a velocidade, a arquitectura dos datos, a integración que teñen eses datos, como manexamos as bases de datos, como manexamos os modelos de datos, como explotamos eses datos, as fontes de datos que temos, fixadevos que son completamente diferentes, ¿sí? Como xuntamos todos eses datos, como é o volumen deses datos, as áreas nas que se manexan, a calidade coa que teñen que manexarse, o procesado. Isto non me estou parando nesto porque necesitaría 3 horas de clase para cada un dos puntos. ¿Sí? Ben, pois fixadevos. Ui, que pasou aquí? Que o que está sucedendo hoxe en día? Cal é o pequeno cambio que temos? Fixadevos que na industria a que nos estamos acostumbrados, que era unha industria completamente xerárquica, ¿sí? Donde a empresa tiña centros de traballo, os centros de traballo dividíanse en estacións, as estacións dividíanse en dispositivos de control, en controles de campo, e producíanse as cousas basadas en hardware concreto, ¿sí? Con características concretas, con sistemas de comunicación concretos, con produtos absolutamente isolados, ¿sí? Sin embargo, hoxe en día, utilizando, pois, entre outras cousas, a impresión 3D, encontrámonos que os sistemas son máis flexibles. De feito, utilizando as impresoras 3D, hoxe en día, unha impresora, aquí en Vigo temos varias empresas que se dedican a impresión 3D, ¿sí? E fan pezas, non vou decir os nombres das empresas, pero fan piezas, para empresas automovilísticas, para empresas de aviación, para empresas alimentares, etc. ¿Por qué? Pues porque utilizan a mesma característica, chegalles un ficheiro que lles di o que teñen que facer, imprimen eso e envíano para que esa máquina se faga ou ese produto se faga dunha ou outra maneira. Co cual, o que vemos é que na rede a información está completamente distribuída, os datos están completamente distribuídos, a comunicación entre todos os participantes. Si eu vos presentara, non o fixen por tempo, un slide da interacción que hai entre as distintas empresas que están conectadas para funcionar coa empresa e como son esas relacións, veríades que é unha rede complexa a máis non poder. ¿Sí? Por lo tanto, o produto final é parte da rede. E a interconexión non é unha interconexión jerárquica como era antes, sino que alguén ten a idea, esa idea empezas a manexar nunha empresa, empezas a facer a produción nun sitio, ¿sí? Nese sitio, unha vez que se produce utilizando as determinadas máquinas que necesitamos, bueno, pues vai para os distribuidores a través da rede e que é o produto que fabricamos, o que se nos canta a nos as narices.
E isto que nos leva á necesidade de utilizar novos sistemas para xestionar os nosos datos. Levades oído falar dos sistemas neuromórficos? ¿Sí? Pois fixadevos, isto é algo que están utilizando, por exemplo, as empresas para utilizar os olfatos artificiales. ¿Sí? Por qué? Porque o saber cando recibimos unha determinada señal de que é esa señal, simplemente polo olfato, pódenos resolver moitísimos problemas. E iso estáse facendo con eses chips Loihi que vedes aí. Podedelo ver na páxina de Intel, que ten unha explicación moi boa de como funciona todo isto. E son sistemas basados en inteligencia artificial que o que nos levan é que o manexo de datos que estamos facendo hoxe en día sea completamente diferente. Temos máquinas que aprenden, temos a neurociencia e temos arquitecturas de computadores completamente diferentes ás que utilizábamos antiguamente, o cual nos permite manexar a información non en base solamente aos QU, que aínda é algo que está en laboratorio, sino utilizando os sistemas antiguas con sistemas de IA e con sistemas de análisis de datos máis complexos a resolver problemas que fai nada era imposible pensar en eles. Bueno, pois chegamos ao final. Hai que utilizar inteligentemente os nosos datos con seguridade, nunca me cansarei de decilo, ¿sí? Con métodos apropiados e dentro do campo concreto correcto. ¿Sí? É moi importante suliñar aquí que aunque nós podemos compartir na industria, nos negocios e no goberno estructuras de computadores e de facer cousas, o importante é saber como utilizar no noso campo concreto eso. Por qué? Porque eses datos que nós estamos manexando vai ser o máis importante que teñamos. Ben, pois hasta aquí, espero non haber sido demasiado pesado. Moitísimas gracias por a vosa atención, no nome meu e no de Miguel, quedo a vosa disposición para calquera pregunta, comentario, suxerencia que queirades facer. E perdón pola velocidade. Obrigado pela apresentação, foi excelente, como sempre, não é? As tuas apresentações são sempre dinâmicas e sempre com apontamentos práticos do dia-a-dia das indústrias. Eu iria agora abrir um espaço, 5 minutos, 10 minutos de questões, se alguém tiver algum interesse em colocar alguma questão, pode ativar o microfone e fazer a pergunta. Perdón que beba tanto, pero hoxe a mañá, despois da carreira que peguei, o meu corpo pídeme agua a cada paso, despois de estar falando así máis aínda. É o calor que tens com esse sol que está aí atrás, não é? Perdón? É o calor que tens com o sol que está atrás. Bom, se ninguém tem nenhuma pergunta, eu vou-te colocar uma questão que é simples, que eu acho que é interessante e que hoje se fala cada vez mais. Como é que tu integras ou analisas a ideia dos Digital Twin Systems no meio disto tudo? Ou seja, conseguir fazer réplicas do ponto de vista de twins, não é? Quer dizer, em que tu consegues ter coisas físicas e coisas não físicas e interagir para poder experimentar nas coisas não físicas para depois poder passar para as coisas físicas. Uma vez que estamos a falar na indústria, como é que tu vês isto? Dixen algo cando estaba no medio da presentación, pero a túa pregunta veme moi ben porque de feito eses slides quiteinos porque son para unha clase bastante complexa que teño, pero vou non comentar moi facilmente. Eu decíavos antes nun dos exemplos que nós temos que pôr unha turbina nova. ¿Sí? Evidentemente o espazo que temos na empresa está limitado, pero se eu son capaz de simular, ¿sí?, de forma digital toda a empresa, ¿sí?, eu podo ver como estou montando cada unha das pezas da empresa. E agora digo, é máis, vou, se me permites un segundo, enseñarvos o slide, porque é un slide real, simplemente permitídeme collelo. Aí hubo un curi, non sei se fun eu, se fostes vos. Un segundiño, por favor, que isto non vai tan rápido como eu quero. Vamos a ver. Aquí.
Ahora non me aparece a pantalla completa e quería vos compartir... Que pasa aquí que non me deixa compartir o... Solo me ves a mí, verdad? Sim, e vemos o teu fundo do computador. Este, O o teu meu fondo do desktop. computador, estades Sim, vendo o meu rato aquí? No. não. A ver, aquí? Sim, agora já está a ver. Ahora, bueno, pues este é un exemplo. Fixadevos Sim. que isto é unha turbina. Uhum. ¿Sí? Eu simulo, este é a turbina, o xenerador, eu simulo donde vai ir a nova turbina. ¿Sí? Pero non teño que gastar ni un solo euro en poñer físicamente a turbina aí, simplemente fago a simulación. Despois que se fai en unha impresión 3D, imprímese esa parte da empresa, evidentemente en escala, donde nos vemos si evidentemente esa idea que nos vemos digital na pantalla nos crea un xemelo digital exactamente como nos o pensábamos. Si eso é así, eso pódese levar a producción sin problema ningún. ¿Sí? Entonces, que é o que estamos facendo? Estamos creando un mundo que é físico, creando dese mundo físico un mundo digital e despois nós traballamos con ese mundo digital para volver a ese mundo físico. ¿Sí? De tal maneira que o aforro de costes é impresionante, porque si isto que está aquí nós non nos simuláramos axeitadamente, no momento de querer montar a turbina na realidade, o mellor atopámonos con problemas de que, mira, é que ninguén contou que esa parede estaba aí. ¿Sí? Sin embargo, no teu xemelgo digital, ves físicamente esa parede e sabes que vai haber que facer algo con ela. Ves que esa tubería que está a 12 PSI, por exemplo, pois non vai polo sitio axeitado para chegar á turbina. E podes facer toda a simulación en digital, cun xemelgo digital. E unha vez que está perfectamente simulada no teu xemelgo digital, volver o físico, pero xa con todos os dados reais para poder facer o proceso sin ter ningún problema. O mismo que vos enseñaba no motorciño este. No motorciño este, unha das cousas que descubriron os técnicos era que o tamaño das bielas era moi pequeno. ¿Sí? Eran moi estreitas, que había que agrandalas un pouco máis, anchealas un pouco máis, para que evitar que a velocidade que traballaran pois foran partir no medio do aire polas diferencias de temperatura. ¿Sí? Entonces, ti eso créalo en virtual, ¿sí? E despois, con ese xemelo virtual, faz todos os procesos en virtual e despois lévaro a real. E onde utilizamos aquí a realidade aumentada e a realidade virtual? Pómonos as gafas, estamos vendo eso en 3D dentro da empresa, coas luvas especiais, nos podemos mover as cousas de sitio, podemos dar sentencias, ¿sí? Órdenes, para que o sistema faga determinados procesos, por exemplo, xire un pouco máis a turbina, levante un pouco, abaixe un pouco, etc. E despois, en base a eso, bueno, unha vez que está como non nos interesa, volver ao anterior proceso. Pero xa sabes que todo o que estás manexando é 99% correcto. Fixadevos que o que se ve arriba nesta imaxen é un dos cambios que houve na empresa. Eu vou comentar agora. Aquí é unha das 200 e pico pantallas que se utilizaban antes para visualizar os 92.000 dados. ¿Sí? Cada unha destas cousas brancas que vedes por aquí é un dado que se está visualizando. ¿Sí? E que está cambiando cada 2 segundos. Bueno, pues no novo sistema nós temos un entorno en 3D donde podemos ver a planta da maneira que nos dá a gana. De feito, esa foi a tesis doctoral de Miguel, ¿sí? Donde eu podo ver pois que aquí, por exemplo, esta bomba está parando, esta bomba está funcionando. Evidentemente, isto aquí está estático, non? Na realidad, todo isto vese dinámico nunha pantalla impresionante ou coas gafas de realidade virtual que se ve completamente diferente, non? Do que está aquí está de lo vendo en 2,5D, e na realidad ti eso velo en 3D. Podeste meter polo medio da planta e ver o que está pasando con un determinado digestor. En base ao color saber o que está pasando nese digestor. Co cual, este digestor, por exemplo, o digestor 1, se encheu, xa sabes que de morado está cheo de X, ¿sí? De astillas, por exemplo, e que xa podes meter agua oxigenada. ¿Sí? Entonces, ti o proceso velo de outra maneira sin necesidade de estar visualizando eses 92.000 datos cada 2 segundos. É dicir, ti tes un xemelo digital
da realidade do xemelo físico. E ti co que traballas é co xemelo digital para facer que ese xemelo físico funcione. ¿Sí? Non sei se me expliquei claramente. E hoxe en día nos utilizamos, o que comentaba antes, o que é Rami para xestionar todo ese tipo de procesos, que é unha arquitectura que se diseñou especificamente para normativizar o entorno industrial informático. Non sei se contestei a pregunta. Sim, sim, perfeitamente. O que tu querías. Não sei se alguém quer colocar alguma questão. Alguma questão? Parece que está tudo mais do que Tan mal esclarecido. expliquei que non hai questões. Está tudo esclarecido. Depois, quando for o teste... Eu tenho uma questão. Força. Peço desculpa. Eu queria perguntar, que eu acho que não percebi muito bem, aliás, eu não tenho ainda uma visão abrangente, então não percebo muito bem como é que é feita esta integração horizontal e vertical da indústria 4.0, tanto no contexto industrial como nos outros contextos, mas não percebi muito bem o que quer dizer com esta integração horizontal e vertical e qual é a diferença. Vale. Ben feita a pregunta. Fíxate que hai un detalle moi curioso. Antes, no modelo 3, que eu teño por aquí en algún sitio, bueno, no modelo 3, aquí na parte de vese, non? Sí. Na parte de producción, se tú tes un determinado sensor, esa información dese sensor recibía unha persoa, ¿sí? E esa persoa decidía se ese dato iba para arriba ou non iba para arriba polo que fora, ¿sí? Cando aquí se tomaba na empresa algunha decisión, esa decisión tiña que pasar por unha serie de filtros hasta que chegaba ao final, ¿sí? Hoxe en día eso non é exactamente así, aunque sigue habendo algo deso. O que pasa é que determinadas decisións van directamente de arriba xa hasta abaixo. Explícome. Non vou decir o nombre da empresa, pero nunha empresa que fabrica motores de determinadas características, descubriron que, gracias á utilización do Big Data, descubriron que en determinados países habíase generado 4 ou 5, non recordo se 4 ou 5 erros nun dispositivo concreto deses motores. ¿Sí? Sí. Que no descubreu foi a parte intermedia da empresa. Cando estaban analizando dados dos pedidos dos distintos países, descubriron que, oye, mira, que nos están dicindo que en tal sitio hai que cambiar o motor porque dou un erro tal cousa. En tal sitio teñen que cambiar o motor porque dou un erro esa mesma cousa. En tal sitio hai que cambiar o motor porque dou un erro esa mesma cousa. Sitios completamente diferentes. ¿Sí? Cando tuveron toda esa información, ¿sí? E descubriron, ostras, que aquí o que temos é un fallo no diseño desta pieza. Hai que modificar o diseño desta pieza. Ben, pois, cando se tuvo esa información, directamente se pasou a modificación sin necesidade de que se pasaran todos os protocolos que había anteriormente. E iso ten que ver un pouco con isto. No momento en que se descubre un fallo, directamente se pasa a quen diseñou para que faga as correccións e xa na seguinte produción se halla esa modificación no sistema sin que teña que pasar unha serie de órdenes que, bueno, o de arriba pode decir, mira, pois é que só foron 4 fallos. Por 4 fallos non vamos corrixir eso. Pero como mellor non corrixir eso porque, bueno, son só 4 fallos, pode significar moitos custes despois. Sin embargo, se ti tes o fallo e ese fallo se corrixe inmediatamente no novo diseño, probablemente eso desaparezca e parte da empresa non teña nin que enterarse do problema. Co cual, que estás facendo? Que as decisións se estén tomando de xeito horizontal, non de xeito vertical na empresa, e as decisións graves se toman de xeito vertical, pero xa non hai tantos saltos na empresa, sino que hai menos saltos de toma de decisións. Por qué? Porque o presidente, por exemplo, entérase, oye, que me dixeron de tal sitio que tendes este fallo. Macho, arregladeo, e dillo directamente os da baixo, non ten que pasar polos seus xerentes medios. Eses probablemente se enteren despois de que houve que facer ese cambio e se tome, utilizando Rami, como algo que hai que facer e que non se ten que perder o tempo en tomas de decisións que non son interesantes para a empresa. Non sei se contestei a pregunta ao que ti esperabas. Sim, eu só fiquei com mais uma pequena nuance por perceber que é, então, basicamente nós passamos
deixou de haver uma necessidade de percorrer as hierarquias todas para tomar uma decisão e agora essas decisões tornam-se de uma forma mais horizontal. Sí, As pessoas sí, tal cual. Pronto, ok. As Tal pessoas cual, comunicam tal cual. mais diretamente. Ok, ok. Vou poñer un Toda esta exemplo transformação. que seguramente na universidade, e vou abusar de que está aquí o noso reitor ouvindo, que se pode tomar. A vos pareceríavos normal que o señor reitor tuvera que tomar unha decisión do cambio nunha materia, nunha cadeira calquera? O mellor fai anos faríase. Hoxe en día non, directamente, oye, isto hai que facelo e faise de xeito horizontal. Por qué? Porque é eficiencia e mellora para todos. O rector ten bastantes problemas no que el ten sin terse que dedicar a cousas que son de niveles máis baixos, non? Sim. Esa sería un pouco a idea. Ok, e isto leva também a uma maior responsabilização das pessoas. Por suposto, ¿sí? As persoas temos que ser responsables do traballo que facemos cada un de nós. Dicir, eso que había antes, e eu me lembro nunha empresa coa que nós colaboramos moito, que, bueno, facíanse un tipo de máquinas, non vou decir cuáles, pero que nós fixemos o diseño electrónico e computacional da parte, o sea, as máquinas pasaron de ser mecánicas a ser completamente electrónicas, ¿sí? E eu me acordo que algunha persona en planta decía, ai, eso é problema do meu xerente, que decida él. E eu me acordo que lle decía, no, o problema de que a peza salga desta maneira ideal, tú eres o que faz a peza. Ai, pois a min se non me dan a orden de arriba non o fago. Hoxe en día non. Hoxe en día ti sabes que tens que facer esa peza e hai que facer un cambio e tú asumes a parte de responsabilidade que te corresponde. Ok, é verdade. Pronto, esta transformação industrial está a promover um avanço nessa responsabilidade e na mudança de tomada de decisões. E ainda Claro, bem. en todos os xeitos, no eido industrial, no eido educativo, no que nós todos estamos, hasta marzo do ano pasado, os nosos estudiantes chegaban á aula, tú dabaslle a charla e decíaslle, por favor, para a seguinte aula tendevos preparada tal cousa que é importante que o teñades preparado para tal. Hoxe en día, como estamos traballando en digital, asumes que viron eso, porque non podes estar perdendo tempo en cousas que antes non perdíamos o tempo, pero que tiñas que utilizar ese tempo. Hoxe en día non. Hoxe en día, tendes visto isto, aí están as slides subidas, vedas, porque eu vou empezar con isto directamente. Estás transferindo parte da responsabilidade para que eles fagan as cousas de determinada maneira tamén. É o construtivismo. Sí, por aí van os tiros, sí. Ok, muito obrigado. No. Estou esclarecido. Manolo, permite-me um comentário. Claro, é para mim evidente, eu trabalho há 46 anos na universidade, não? Portanto, tenho alguma experiência, que a construção do modelo de responsabilidade compartilhada é absolutamente fundamental. Naturalmente que o que se passa na universidade é diferente do que se passa numa empresa e numa estrutura empresarial há mais talvez rigidez de relações. Mas numa universidade é absolutamente essencial. Sí. Sí, unha das cousas que aprendí, porque claro, criarme en México, vivir en Estados Unidos e tal, algo aprendes que a túa parte de responsabilidade é a túa parte de responsabilidade. E non podes deixala en más doutra persoa. Claro. E muito obrigado pela tua... Excelente, é muito, para mim, começa a ser complexo isto, não é? Começa a ser coisa complicada, mas muito interessante. Muito obrigado, Sr. Reitor, um prazer. Mais alguma questão? Alguém quer colocar? Não? Só me resta agradecer-te, Manolo, mais uma vez a tua participação nestes eventos. É sempre um prazer ter-te aqui connosco. Quero agradecer a todos que participaram nesta sessão, dizer que a próxima sessão será no dia 21 de janeiro, à mesma hora, no mesmo local. E, entretanto, provavelmente irão receber mails com aviso e com a publicitação da próxima pessoa que vem cá. Portanto, a todos, muito obrigado e até uma próxima. Forte abraço, muito obrigado a todos e moi feliz e saudável ano. Muito obrigado.